A que cheira, papá? Cheireche raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Que noite máis clara e tranquila, Parece feita tal cal para poñerse baixo o ceo xunto a un lume amigo e escoitar falar os compañeiros. Como xa sabedes, neste podcast peregrins de afastadas terras que veñen buscando o Consello do Tigre consas de contos uns aos outros mentres agardan a súa quenda co oráculo. Conta a lenda que hai moito tempo, neste mesmo lugar que ocupamos hoxe nós, agardou durante semanas para poder ver ao tigre un bardo chegado dende algunha fisterra. O cantor procuraba respostas para os problemas do seu pobo. Quería saber se no seu futuro agardaba o liderado coa poesía. Naquela altura, o templo do tigre era apenas unhas cantas pedras amontoadas e os guardiáns aínda eran máis ríxidos e celosos do que son hoxe, e fixeron agardar o bardo sen darlle ningunha explicación. Quizais querían comprobar a fortaleza do seu espírito, se as súas intencións eran nobres e se merecía verdadeiramente acceder ao oráculo. Perante a esta injustiza, o bate non se resignou e levantou campamento aquí mesmo, diante da porta do templo. Pasou os días agardando, tocando a lira e compoñendo versos. O seu canto paciente foi moldeando a terra e o que era un ermo reverdeceu, como verdes eran as airas natais do bardo. Das notas máis graves do seu instrumento prenderon sementes e arredor da fogueira que montara o poeta agromaron os primeiros follatos duns piñeiros. Estas maravillas aconteceron e por fin chegou o día en que o tigre recibiu o bardo. Acerca de se aprendeu algo sobre o seu pobo ou sobre o seu futuro nada sabemos, pois os segredos do arquivo son a máis sacra das pertenzas dun oráculo. O que si conta a lenda é que o poeta saiu do templo enchido de felicidade, rindo e brincando, desexoso de volver á súa terra. A ledicia da música no bico da vodka do poeta fixo espertar os piñeiros, que creceron vizosos nun momento e ofreceron as primeiras piñas no tempo en que o bardo se perdía no horizonte. Por iso este lugar é chamado Piñeiral do Bardo nos nosos días. E por iso non imagino un lugar mellor para sentar con amigos a contarse cousas. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para contar as historias máis evocadoras teño as mellores compañeiros. Por unha banda, Darío MJ, o de gracioso mirar, a quen aínda a dura lanza non encallece as mans. Que tal? Boas noites a todos. Que tal, Darío? Que tal noite tes? Bueno, non é noite boa, pero tampouco é noite mala. Oxe, bueno, tirose un vecino pola ventá, así que... Joder, macho. En serio? A ver, contar os meus fillos. Sí, o sea, un tipo, non sei, saltou pola fiestra e creo que sobreviviu, o sea, creo que é a segunda vez que fai, ademais. O sea, que o tipo debe ter máis vidas que Doraemon. Que Doraemon? Bueno, cun gato. Porque é un gato tamén, claro. Claro, joder. Mimá, doble metáfora. Home. Tamén está por aquí o Philip Webb, intrépido e de maxestuoso andar, que desde os máis tenros anos se comprace en dobrar o arco, seguindo os corzos de Granda no esquivo chan. Que tal, Philip? Estou ben, pero non entendín o que dixeches dos corzos, pero nunca cacei na vida. Pero porque o que che gusta é dobrar o arco, prepararte para cazar. Pero iso que é? Como voar por encima do arco da vella ou algo así. Como? Non sei, que todo saiuche moi poético e pensei que tería algo que ver cun arco da vella. Non, é o arco, é tensar o arco, pero eu entendía como que te preparas para a caza, pero finalmente perdoas a vida aos corzos, non? Bueno, se dis tensar o arco entendo, se dis dobrar, non sei, como imagino, sabes como os que nos Xogos Olímpicos, cando saltan por encima da barra esa e como doblan o corpo, estaba pensando niso, como saltar por riba do arco da vella. Iso é o que tens ter xente que non é así falante nativa no programa, que entendemos as cousas o noso xeito moi idiosincrático. Pero ademais é a mellor versión da poesía, escoitar a lingua e facer como cousas plásticas novas con el. Se ti lees a Pondal, imaginaste un salto de pértiga. Claro, exactamente.
Pero non sabía que me estabas citando Pondal. E por último está o Rubén Amado, o de boa estatura e corpo lanzal, que se me asemella aos pinos que ben compridos están. Que tal, Rubén? Boa noite, compañeiras. Aquí estamos. O meu primeiro oráculo deste ano. Creo que esa primeira persoa que se pon a si mesma a descripción do tigre. Que me Bueno, mandou a descripción que quería que lle puxese, sabes? e de feito tamén o de Pondal é un pouco culpa miña. Tú lendo a Pondal, ti imaginas tal gen que se lle dea así por ler a Pondal? Dixo moita xente, en plan, debe ser a única persoa que se puxa a lelo voluntariamente. No, para nada, para nada. Hai moita xente nas bibliotecas e están os libros ali. Aí sempre ten que haber alguén que caia. Eu só vou decir que non era tan bo poeta como el pensaba que era. Todos os poetas pasalles iso, Tampouco é que sexa nada particular de Pondal. Bueno, Se non te flipas un pouco, non escribes poesía. sí, xa non a expós, xa tes vergonza, claro. Como sempre, sei que estades todas desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Hoxe a pregunta mandounola Eduardo P. de Ponteceso, que dis que leva unha época maliño que se pon os podcast do tigre para poñerse de mellor humor. Dende aquí unha aperta, Edu, ponte mellor. Unha aperta, unha aperta. A pregunta que nos manda é: cal foi a última vez que lestes poesía en alto? E despois hai un montón de metáforas homéricas que non vou ler, pero a pregunta básica é esa. Eu teño unha dúbida. A ver, Joder, a música considerase poesía? vale, boa. Pero declamaches a música, declamaches. Berrar como un puto loco nun concerto e declamar. Non sei, ti dirás, eu non son fonólogo. Eu non son fonólogo. O que sexa, ti sexa, non sei. Sexa, eu canto moito cando hai cancións que me gustan, pero ler poesía, que non me gusta moito ler poesía, a verdade, Eu son máis de prosa, tío. Pero lela en alto. É que, mira, xa non a lei me xente lela en alto. Igual a última vez que lín poesía en alto foi no instituto ou no colexio incluso. En serio? Sí, en serio, non me lembro, xa, que non son lector de poesía eu, en xeral. Debería ler máis, é o meu propósito para 2025. 2025. Dentro duns anos será o meu propósito. Propósitos realistas, por favor. E ti, Philip? Eu son un pouco como Darío. Sí que lín poesía en alto en momentos máis recentes co instituto, pero non son moi de ler poesía, nin tampouco en alto. Non sei cando... Sería no último ano, supoño. Como de vez en cando, se non teño outra cousa que facer, se estou esperando, collo un libro e leo un poema. Pero non, eu non son moi de poesía, realmente. Joder, menudo episodio máis adecuado para a pregunta. Ti, Rubén? Pois, hostia, lela en alto, pois igual... Bueno, a ver, ao mellor desde principios do ano pasado, así. Co traballar dando clase, eso, pois algo sempre acabas lendo en alto, ¿no? Pero de ler así de bobos de leitar, pois creo que non está entre os meus hobbies, a verdade. Pois eu non hai tanto. É unha cousa que de vez en cando me gusta facer no Twitch, porque me parece como que rompe os esquemas o que está ben visto facer no Twitch, e de vez en cando leo algo de poesía, e a última vez que lín así poesía en alto no Twitch foi cando entrevistamos a Iria Pedreira, que lín un cachiño en alto para abrir a entrevista da obra de Edipo, vaya, que considero poesía dramática, porque é grega, está en prosa, xa está en verso e tal. Pero creo que lín algunha vez máis no Twitch, que tamén limos a Novoneira unha vez, que foi incómodo para todo o mundo menos para min. Por que foi así? Porque lín un poema que ten dedicado a Vietnam, en o que hai varios momentos nos que tes que berrar palabrotas e cousas así. Sí, que además é Vietnam, ou algo así. Sí. Tamén lín a Manuel Antón unha vez que me deixaron sós os compañeiros, e lín o de fomos ficando sós, porque me sentía poeta. Sí, porque creo que foi ás 2 da mañá ou algo así, ou ás 4 incluso, non sei xa... Normal que estivera só, cabrón. Home, estaba eu só de compañeros, había xente vendo, Home, xa, sí. había xente vendo. Ese brasileiro aí que busca no Twitch
e de repente encontras a Guillermo, bien, no. Para suscribirse, perfecto. Entón, que aceptamos o criterio de Darío e colocamos... Estou son proclive a aceptar o criterio de Darío, particularmente porque é Darío, e sei que para Darío os concertos son como unha experiencia mística, nas que para el recitar as cancións é como un... Unha liturxia. É como experiencia quasi monacal, non? Diría. Quasi monaco. Entón diría que sí, que podemos colocar a Darío de primeiro Bueno, Perfecto. joder. para que abra o tigre de hoxe neste atrio. Mira, é que sempre que teño unha sección que preparo a última hora, sempre tócame de primeiro, tío. É incrível. Pero que ias facer? Es estar preparando mentres falaban os demais? Non. Non chego Bueno, ata ese sí. punto, aínda que algunha vez sí que o fixen, pero ese Darío xa non existe. Entón, Darío, de que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe vou falar, é que non sei como chamalo, a verdade. Vou falar do Gran Engano Lunar. Creo que este nome é o correcto en galego, porque en inglés é Great Moon Hoax. O sea, non sei se Philip cree que é unha boa traducción ao galego. Eu que sei, eu estou aquí de comentarista, non me fagas pensar. Filipe hoxe non cobra, Darío, non lle fagas traballar. Bueno, pois isto que vou falar é como unha das primeiras fake news da historia. É dicir, unha das primeiras noticias falsas que saíron. No ano 1835, durante a semana do 25 de agosto, xurdiron no que é no periódico The Sun, que é The New York Sun, en realidade, non é o periódico inglés, bueno, o periódico británico tan coñecido polas súas noticias obxectivas. Aquí neste periódico de New York Sun falaban un pouco pois de que o astrónomo británico Sir John Herschel, que era o fillo de William Herschel, que descubriu vida na Lúa. Tamén é bonito que sea The Sun o que saque a noticia da vida Sí, na pero é Lúa. de New York Sun, o sea, é de Nova York, non é o de Sun británico, pero sí, é curioso. Un eclipse informativo. Nestas datas había pois bastante expectación polo tema do retorno do cometa Halley, que, bueno, agardase para outono, e pola predición pois do tránsito de Mercurio, non? Ademais, o astrónomo John Herschel, que en teoría era quen fixo estes descubrimentos, achábase nese momento pois nunha expedición por Sudáfrica pois para catalogar o que son as estrelas do hemisferio sur. Tamén había ministros como Thomas Dyke, que era o ministro escocés que facía sobre poboacións extraterrestres e que dicía que a poboación do sistema solar era 21 billóns de persoas. Un pouco tirada a piscina, pero bueno. Persona arriba, persona abaixo. Pero como fixo os cálculos? Non sei, iso preguntei ao señor Dick. Até agora non sei cal é a noticia falsa. Non, vou agora, esta era un pouco unha introducción. A noticia esta era un artigo por entregas, non? E estaba escrita por un nome que era unha persoa ficticia, que era Andrew Grant. Andrés Subvención. Nos artigos se escribía, pois, incluía moitísimas citas de Herschel que falaba dos descubrimentos realizados, non? A través do que é a observación próxima á Lúa. Estes artigos citaban como fonte o Edinburgh Journal of Science, como fonte da historia. Estaban escritos pois nun estilo bastante similar ao de William e John Herschel, non? E de feito, créese que se inspiraban tamén nun artigo de 1824 dun astrónomo alemán, que era o barón Franz von Paula Grütingen, ou algo así, creo que se chamaba, que fixo un artigo pois, que falaba de que descubriu edificios colosais, non? No que é na Lúa. O autor dos artigos comezaba pois un pouco as razóns da expedición a Sudáfrica de Herschel e unha elaborada descripción pois dun novo tipo de telescopio. Entón, pois nese telescopio falábase que leva un gran telescopio reflector que estaba combinado así con certa tecnoloxía e cara ao final da segunda entrega deste artigo pois comezas a describir pois bosques e plantas da Lúa, non? Con aves, mamíferos e ademais unha criatura moi similar a un unicornio. E na terceira entrega, cando, ou seja, a partir da segunda entrega e a terceira, cando comezan a reimprimir a historia outros xornais, entón comezas a facer como unha especie de cámara de eco. A bola esta que xira, non? Ten que ser certo que o lin por aí. Todos estes artigos foi un pouco increxendo, porque na terceira entrega
o autor describe un pouco pois o que é a xeografía, a flora, a fauna da Lúa, non? Por exemplo, comenta que existen bisontes e castores en miniatura que se sostiñan sobre dúas patas, fala dun volcán que é vivo, non? Que casualmente correspondíase cun informe de William Herschel do que parecían ser volcáns dunhas observacións que realizou anteriormente. Este segmento, esta terceira entrega, concluía ca descripción dunha illa con cantís tachonados de zafiros, non? Que deu que falar aos estadounidenses. En serio? Sí. E finalmente na cuarta entrega, que sería o 28 de agosto de 1835, isto é como o máis heavy metal de todo, o mundo decatouse de que Herschel e o seu equipo descubriron humanoides na Lúa. Os Vespertilio Homo chamábanse, que fala literalmente, abro vírgulas, que dice: Puidemos percibir entón que posuían as de gran expansión e que eran similares en estrutura a do morcego, sendo unha membrana semitransparente expandida en divisións curvilíneas por medio de radios rectos unidos na parte posterior polos tegumentos dorsais. Pero o que nos asombrou moito foi a circunstancia de que esta membrana continuase dende os sombreiros ata as patas, unida ata baixo, aínda que diminuindo gradualmente a súa anchura. Xa fala un pouco de que eran unhas criaturas que descubriran nunha zona chamada Coliseo de Rubí, que era como un anel de outeiros, e que dicían que o seu corpo, excepto a cara, estaba cuberta dun lustroso cabelo de cor cobre. Por riba pelirrojos, tío. E claro, que falaban que das súas caras de cor amarelada era unha leve mellora pois sobre dun gran orangután, non? Parecían ser seres racionais e manter intensas conversacións. Que faltada, ademais, non? Totalmente. Pero había un pequeno detalle, é que estas criaturas pois non parecían encaixar moito cos terrestres, porque entre esos entretenimentos era ter sexo en público. Estaba posto ese detalle en particular. Sí, era unha das aficións pois estes seres. Flipo. Logo despois diso pois houbo outras dúas entregas que, bueno, que terminaban por pois cun desafortunado accidente no que a potente lente do telescopio pois provocaba un incendio, non, interrompendo o que é a investigación. Que provocou incendio na Lúa. Non, o sea, en xeral, o sea, que realmente En xeral. Vale, eu entendín que querían decir que Explotou co telescopio enfocaban os raios de sol para provocar un incendio na Lúa, como un francotirador. Como na película esta de James Bond, que ten que acabar surfeando porque o malo emprega o sol como unha lupa contra a terra. todo isto é co que contaba o que é o gran engano lunar, pero o que ven despois é como unha mestura entre historias e lenda. Que se fala que a lenda di que The Sun aumentou espectacularmente o que son as vendas por mor do engano e que converteuse como unha especie de xornal de éxito, pero, bueno, din que realmente o grao en que o engano circulou, ou seja, que aumentou a circulación do xornal foi bastante exagerado no que son os relatos populares. Porque din que non se descubriu que era un bulo ata semanas despois da súa publicación, e aínda así o xornal non se retractou, que é o máis importante. Home, carreira cara adiante sempre. E, bueno, imos falar de Herschel, que era o que estaba facendo a investigación esta, era o xeto do que o astrónomo, non? Que fixo estes descubrimentos segundo que é un gran engano lunar, que, o sea, ao principio el divertíalle o que o bulo. El dicía que as súas propias observacións nunca poderían ser tan emocionantes. Pero, bueno, que pouco a pouco comezouse a enfadar porque a xente preguntáballe o bulo e se ia en serio, entón, pois, este enfadoulle un pouco. Pero, porque aquí teño unha pregunta logística. Herschel, onde está? O sea, iba lendo as cousas segundo iban saindo ou... No, Herschel está en Sudáfrica. O que pasa é que non puido responder para negar as afirmacións ata moito máis tarde, que foi cando voltou de Sudáfrica. Fixeron unha aposta de canteo, esperaron a que o tipo marches a Sudáfrica para poñerlle o nome. Sí, totalmente. Realmente, el non estaba ali e non podía responder rapidamente para negar as afirmacións, non? O sea, realmente a xente criou bastante neste bulo, pero cando comezaron a falar de persoas saladas e tal, houve xente que xa comezou a deixar de creer no que son os informes estes. Un bosque na luna, sí. Claro, estás falando de 1835, ou seja, daquelas non creo que... Xa. Entón, o día 29 de agosto xa varios xornais xa dicían que era un bulo.
porque, por exemplo, o New York Evening Post pois falaba de que non, vamos, que era un bulo, non? Basicamente, logo o xornal de Massachusetts, o Gloucester Telegraph, pois dicía que o relato era probablemente un engano, e dicía ademais que os xornais que crían que os artigos eran auténticos falaban diso pois como unha mera patraña lunar, non? Entón, bueno, quen criou este do gran engano lunar, non? Aquí hai dúbidas porque non se sabe exactamente quen foi, pero normalmente hai consenso de que era o xornalista de orixe británica Richard Adams Locke, sendo que na última entrega do artigo, que é o día 31 de agosto, non? Cando remata todo o que é o bulo, bueno, a publicación do bulo, el expresaba pois asombrado de que alguén pensase que el era autor da historia, non? El escribiu: permítome afirmar, tan inequívocamente como as palabras poden expresalo, que eu non fixen eses descubrimentos e que na miña sincera convicción, fundada nun coidadoso exame por evidencia interna da obra na que apareceron por primeira vez, se foron feitos, foron por un gran astrónomo que toda Europa, senón unha América incrédula, atribuíos sen duda. Entón, pois falaba un pouco de un pouco crítico, non? Pero, bueno, el negou toda a autoría, pero realmente todo o mundo cree que foi el, realmente, quen o fixo. E, nada, a popularidade, pois, ou seja, este bulo chegou a Europa tamén, porque, ao fin e ao cabo, pois, daquelas, as noticias, pois, non voaban tanto como agora, non? E os berros, pois, de bulo, pois, tardaron varias semanas, non, en alcanzar o que é a noticia, non, do descubrimento. De feito, moito tempo despois do suceso, a historia foi reimpresa nos Estados Unidos e incluso no estranxeiro porque era como noticia, pois, dun dos grandes enganos xornalísticos de todos os tempos. En que ano foi, perdón? 1835. Claro que Joder. estaba pensando que era 1935, parecía unha historia moitísimo mellor, claro. E que rollo que despois no 38 é o de Wells. Sí, estaba O da Guerra dos Mundos. Estaba pensando niso, sí. O sea, o de Wells é como a versión radiofónica desta mesma cousa, non? Bueno. Bueno, a mesma cousa, dunha cousa parecida. Sí, sí, bueno. Bueno, aquí vou falar de Edgar Allan Poe porque ten bastante que ver. Un pouco antes desta historia houve un relato de Edgar Allan Poe no Southern Literary Messenger contando como se fose certo, pois, un relato, non? Que era o relato de Hans Pfaall, que fala pois do retorno dun explorador, pois o que é a súa Holanda natal, onde fala pois historias de vida e aventuras na Lúa, non? Que era unha sátira, que, bueno, naquela época, pois as sátiras eran exitosas, pois unha boa parte dos lectores consideraba pois verdadeira, non? Entón eso era como o maior éxito do que son as sátiras. A idea que hai é que alguén de New York Sun leu este relato de Edgar Allan Poe e ocorreuselle pois facer esta noticia. Porque Edgar Allan Poe sospeitou que a idea da súa propia historia pois foi roubada e reelaborada, non, para o tema de Sun. E ele estaba seguro de que Richard Adams Locke era o culpable. Isto non se sabe porque The Sun, como dixen antes, ni se retractou, ni tampouco revelou o nome do autor. Entón, converteuse como unha historia en si mesma de como poderían e deberían comportarse os xornais, porque poderíase perdoar un bulo ocasional, pero houbo obxeccións ao feito de que os editores de The Sun non recoñeceran a verdade unha vez desvelado o bulo. E precisamente Edgar Allan Poe posteriormente publicou no mesmo periódico un artigo que se chamaba The Balloon Hoax, ou seja, como o engano do globo, non? Bastante curioso, xusto no mesmo periódico. No mesmo xornal, sí, xornal. Sí. Oh, vaya pullita do Poe, O Great Balloon Hoax, que estaba baseado pois no engano da Lúa e que tivo máis éxito en enganar algún dos lectores, non? Así que foi bastante curioso. E de feito é moi curioso este The Great Balloon Hoax, non? Porque falan de que Julio Verne, que era admirador de Edgar Allan Poe, leu esta historia de Hans Pfaall e do engano, estas dúas historias de Hans Pfaall e do engano do globo, e crese que se inspirou nestas primeiras obras de Poe pois, para escribir as súas novelas da Terra á Lúa e a volta ao mundo en 80 días. Ostras. É bastante curioso.
Sí, aparte Poe facía moitas cousas dese estilo. Tamén ten a novela esta de Gordon Pym, que fala, é unha novela que conta Gordon Pym, un explorador que vai ao Ártico ou a Antártida buscando o que había no propio Polo Norte ou no propio Polo Sur, non me acordo de cal era. É unha novela que, bueno, podo contar o final ou calva. A ver, cando pasan 2 séculos consideramos que Sí, os spoilers empezan a non aplicar. Básicamente na novela, o último capítulo é que empezan a chegarse ao Polo Norte ou Polo Sur, non me acordo cal era, insisto, pero que de repente a temperatura está empezando a subir, que a agua estaba gañando temperatura, e xusto acaba o capítulo en media res e di, hasta aquí temos o que nos chegou do explorador porque a carta cortouse. Xefada. O sea, no momento máis emocionante da novela pega ese corte. Buah, guapísimo. Está moi guai, está moi ben feita, a verdad. Poe para estas cousas era bastante bo. É que interesante a data, porque sempre se coloca como a Xulio Verne un pouco como o imaginador, non? Como a posibilidade de viaxer á Lúa e de como sería estar ali de pé. E a verdade é que quizáis a obra de Verne está máis apegada ao que foi a realidade de como é a Lúa que toda esta movida do Moon Hoax, pero está claro que a posibilidade da imaginación estaba aí, claro que os antecedentes parecen evidentes, non? A ver, xa os gregos e todo, xa moita historia de literatura de xente que vive na Lúa, non? Entón tamén sorprende que ninguén se dará conta, en plan, outra vez a historia da Luna. Pois gústame cando está describindo as persoas estas que viven na Lúa, utiliza un vocabulario científico bastante preciso e dá a sensación de que estamos falando dun momento en que había un nivel crecente de alfabetización, de educación, de coñecemento popular de conceptos científicos, pero aínda non até tal nivel para que a xente non fora un pouco máis incrédula con estas cousas, e parece que foi un momento xusto para que puidese escribir un relato nestes termos, con a linguaxe pseudocientífica e que a xente ademais a crera. Supoño que unhas décadas despois xa non podería exaxerar tanto sen que a xente inmediatamente se decatara. Claro, como que fala dun tempo intermedio onde como as pequenas detalles protocolarios ou de fórmulas de como está escrita a prosa científica aínda estaba un pouco formándose, non? E era fácil imitalas exaxerándoos, non? Ou lanzándoos cara ao extremo. Que ainda é posible facelo hoxe, podes escribir como unha novela de ciencia ficción que pareza totalmente científica, pero claro, nun momento onde como o que comenta Philip, non? A capacidade letrada da xente sobre estas materias era aínda máis pequena, era máis fácil colarlle mentiras, non? Un pouco como o de Wells, non? Como o momento da radio de crees completamente que todo o que sae na radio é sempre verdade, non? Bueno, que realmente tamén hai moito bulo actualmente, ou seja, tamén con linguaxe así pomposo ou pseudocientífico, non? Sí, ahora casi ao contrario, non? Para colar un bulo, para que é máis fácil se pos como unha linguaxe coloquial. Xa. O rollo todo o que é diario, todo isto baseanse neso, en xornalismo por cojones, non? De insultar, de meter a faltada e cola. Claro, pero é polo mesmo. É polo mesmo, é literalmente a mesma situación. É como que hai un montón de actores novos ou un montón de maneiras novas de comunicar e como que ainda non temos os protocolos do que é aceptable ou no que non en cada un deles. Todo é unha cosa como tanteada e líquida constantemente, entón é moito máis fácil romper eses códigos constantemente e colar a mentira polo medio. Sí, eu non quería suxerir en ningún momento que nós, hoxe en día, sexamos máis listos, por así decirlo, sinxelamente que agora a persoa media ten uns coñecementos que non lle permitirían creer un bulo como este, pero obviamente hai 1000 millóns de outros bulos que sí que cremos. Claro, e porque os protocolos comunicativos hai algúns que temos moi claros, que dicir, ti comeza o telexornal da da primeira e sabes ou pretendes entender que o que se está contando aí é certo todo o tempo, non? Ou hai unha preténdese que sexa certo, non? Claro.
pero que de repente conten trolas gordísimas simplemente por, pues non sei, por internet ainda non están tan claros esos códigos. Bueno, Vale. faise no Día dos Inocentes e cousas así, pero... Claro, pero esa é a graza, a transgresión do código. Ujú. Sabes a que me recordaba tamén, Phil? Acordas daquele artigo que sacaras ti sobre a prensa decimonónica onde había unhas queimadas gordísimas de insultos? Ah, sí, é verdade. Sí, a prensa daquela época tiña uns códigos de comportamento bastante distintos. Non tiña directamente. Ou sí, ou non tiña. As caricaturas que se facían eran bastante graves. Rollo, pois este maricón, sabes, así. O sea, xa non iban nin a buscarlle a volta moitas veces. Ves caricaturas era simplemente Esa insultar. violencia de linguaxe creo que tamén reflectía que a sociedade era moito máis violenta. Se les un libro, así libros autobiográficos do século XIX, ves con que facilidade como a xente para resolver disputas sacaban armas e ese tipo de cousas. Así que creo que esa linguaxe non sorprendía tanto ou non a escandalizaba tanto como pode agora. No, e incluso o mellor, pois, o propio público a pedía, non? Que dicía antes de eso, que ahora colan máis os bulos se usas unha linguaxe violenta ou as figuras estas de periodistas alternativos, non? Que os seus vídeos son dando moitos petos na mesa e chillando moito. Que é un pouco que a hipertrofia do estilo de Reverte, non? Este estilo así... Joder, que culpado, que maneira de culpar tamén o pobre... No, pero a ver, non sei. Reverte empezou este rollo de vamos contar as cousas tal cual son, sobre todo nas columnas de opinión, e tamén puxe un pouco de moda ese estilo de usar os tacos, non? De mezclar os tacos con citas do dicionario. E claro, a hipertrofia deso, pois, este estilo que ahora reina nos medios, nalgúns medios, da violencia verbal, non? De meter tacos, insultar, e que se te fijas moitas veces as noticias, simplemente o titular é un insulto. Non ves que haxa unha intención de contar unha noticia. Ahora estamos esperando a que OK Diario nos conte como Elon Musk descubriu vida en Marte, polo visto. O equivalente. Bueno, Elon Musk non foi o que fixo o túnel este para evitar atascos, había atascos nese túnel. Sí, e logo non había atascos no outro lado. Que queres? Vale, pois pecho a miña sección sobre a Lúa e sobre o bulo da Lúa. A primeira noticia falsa é o QAnon do século XIX. A lección que temos que aprender é que a Lúa é un deserto e non hai auga nin plantas, e non hai que ler o sol, nin o de Nova York que minte sobre a Lúa, nin o de Liverpool que minte sobre Hillsborough. Pois moi ben. Despois desta sección dedicada ás noticias falsas que cambiou de autoría polo visto durante a metade da mesma, pasamos a seguinte sección do Tigre de hoxe. Creo que o seguinte en ler poesía ou declamar poesía en alto había máis tempo, o sea, había menos tempo fora eu, gracias ao Twitch que tantas cousas nos dá. Así que vou seguir eu o Tigre de hoxe. Hai xa uns cantos tigres, dediquei unha sección ao sistema de escritura chinés, seguro que recordades, sobre como adaptaban o teclado QWERTY que nos empregamos nos ordenadores ao seu sistema, non? Unha historia que mesturaba un pouco de lingüística, un pouco de informática e algunhas ideas atrevidas de Mao Zedong. Digo, como xa pasou un tempo razoable, creo que vai tocando unha nova sección dedicada aos submundos frikis dos filólogos, que sei que todas estades desexando. Bien. Así que hoxe imos falar do alfabeto feminicio, un montón de cunchas e a invención do libro.
ataúde fixo Pilsibal, fillo de Ahirón, rei de Biblos, por Ahirón, o seu pai, e así o puxo en reclusión. Agora ben, se un rei entre reis e un gobernador entre gobernadores e un comandante de exército se enfrontase contra Biblos, entón descubrise este ataúde, será despoxado do seu cetro, da súa magistratura, pode caer derrubado o trono do seu reino, e a paz e a tranquilidade poden fuxir de Biblos. E en canto a él, un debe cancelar o seu rexistro en relación co tubo de libación do monumento de sacrificios. Estas palabras están inscritas no sarcófago do rei Agirón, que ocupou o trono da cidade de Biblos arredor do século X antes de Cristo. Son ata o de agora o rexistro máis antigo do alfabeto fenicio que temos, e o alfabeto fenicio é un dos grandes inventos da humanidade. De feito, sen as letras postas nese sarcófago, seguramente non teríamos libros no formato en que hoxe tedes todos nas vosas casas. Antes de nada, en mención con este textiño que puxen para comezar a sección, encántame este texto porque entendo como que o texto vai fundamentalmente dunha maldición para quen profane a tumba do rei, pero supoño que por falta de contexto, como que as últimas palabras para min teñen un punto como logístico, como se fose algo rollo, se alguén entra aquí caerá sobre a miña furia e por favor que recorde dar arma de baixa en Netflix, sabes? con todo ese do tubo de libación que hai que cancelar os rexistros, sabes? Está en verso o texto ese? Creo que non. Por lo menos vale. Non aparecía todo como escrito enseguido no sarcófago, no alfabeto fenicio. Por se estuvera en verso tiñas que ser ti o primeiro en contar a historia. Ahora comezaba, sabes? Ahora tocaba. E que lle pasou o arqueólogo ou arqueóloga que atopou este... O mítico de todos os que atoparon morreron nun plazo de 70 anos dende ese momento. En serio? Hostia. Bueno, a cuestión hoxe é falar do alfabeto fenicio, que, como digo, é un invento increíble, porque probablemente é a única vez que a humanidade inventou un. Quero dicir, pensade que a roda, con case segura seguridade, foi inventada de maneira independente por distintos grupos humanos en diferentes momentos da historia sen ter conexión entre sí. Non se foron copiando a roda. E isto pasa con moitísimas tecnoloxías da antigüidade, mas non co alfabeto. O fenicio é o único alfabeto orixinal e todos os demais que coñecemos son derivacións del. Ainda que, bueno, os coreanos a este respecto teñen algunha cousa que decir, mas se iso, quizás o falemos noutro tigre. Isto non quere decir que o fenicio sexa o único modo de escritura. Para facer certa esa afirmación un pouco clickbait de que o alfabeto únicamente foi inventado polos fenicios, hai que facer unha definición de alfabeto un tanto restritiva, pero que penso que é interesante. E, de feito, para entender por que tan guai o alfabeto fenicio, podemos falar un poquinho dos diferentes sistemas de escritura que hai, que existiron e que existen, que son fundamentalmente tres, son moi sinxelos. O sistema máis básico de escritura é o denominado logográfico ou ideográfico, que asigna un símbolo a cada palabra. Cada concepto ten como o seu símbolo, e basicamente por iso é a versión como máis directa, non? Se ti empezas a querer escribir, a túa idea é representar cada cousa que queres dicir con un simboliño. Como é o máis sinxelo conceptualmente, de feito apareceron como moitos sistemas destes en moitas sociedades, tanto os chinos, os exipcios, cos seus xeroglíficos, o grego máis antigo, o denominado linear B, tamén é logográfico. O problema que ten este sistema, e que de feito siguen tendo hoxe en día os sistemas de escritura que siguen este sistema, é que vas collendo moitos glifos novos ou letras novas, por decirlo así, porque cada unha é para unha palabra. Entón, con a base de meter novos símbolos, chegas a todas as tipos, pois este idioma ten 10.000 símbolos distintos, un para cada palabra que existe de maneira independente. E isto fai que aprender a escribir é un exercicio moi jodido de memorística. Necesitas como a toda unha serie de persoas especificamente dedicadas a pasarse décadas intentando memorizar e aprender todos os símbolos, entón necesitas como toda unha clase de escribas especificamente destinados a escribir. Claro, ten unha vantaxe, que é que a xente vai se cortar a hora de facer neoloxismos. Dicen, meter palabras novas, tío, no, é de verdad. Non inventes nada que hai que meter palabras novas.
Ante este problema, o sistema seguinte de escritura intenta solucionalo e solucionao en parte. Son os silabarios, non? Que teñen a idea de, en vez de intentar definir cada simboliño para un concepto, cada simboliño vai representar un son. Como cada idioma ten un número limitado de sílabas que se poden pronunciar e os símbolos representan iso en vez de todos os conceptos, podes crear como un sistema que rebaixa moitísimo a necesidade memorística. Os silabarios apareceron tamén varias veces de maneira independente en Xapón, en Oriente Medio, e de feito hoxe en Xapón para aprender xaponés síguese mesturando os kanjis, que son ideogramas, con sistemas de silabarios, que son o hiragana e o katakana. Digo, os silabarios son unha mellora respecto ao sistema anterior, porque xa non é necesario de pasar toda a vida dedicada a memorizar todas as letras, porque reducen en gran medida o número a todas as sílabas, e normalmente teñen como entre 50 e 500 símbolos. Ajá. Mais aínda hai un salto máis, o sea, aínda se pode mellorar o sistema, e o mecanismo máis sinxelo para reducir ao máximo o número de glifos dos debuxos que tedes que recordar, que é o que nos referimos, é que cada un destes debuxiños non represente unha sílaba, senón un só son, que é a unidade fonética básica, o que chamamos hoxe o fonema. Vale, digo, tedes que pensar que o concepto de sílaba é moi intuitivo. Ves mesmo aos cativos, cando están aprendendo a falar ao principio, pois moitas veces aprenden a base de articular as sílabas, mas hoxe sabemos que as sílabas están compostas a súa vez, pois eso, de as consonantes e as vogais, non? Que serían como cada un deles un son, que representan un son, que son os fonemas. E isto sabémolo hoxe, pero o concepto de fonema en realidade é máis ben propio da lingüística, dunha aproximación científica á lingua, non de algo intuitivo. Porén, as lenguas semíticas, as dos povos que habitan o Levante, a zona do que hoxe é Israel, por aí, teñan unha propiedade moi rara e propia, que é que as sílabas son super estrictas. Entón, cada vogal pode ir únicamente cunha consonante e só pode ir con esa, non pode haber varias consonantes xuntas, como decir grupo, con a G ou R, nin pode haber consoantes soltas sen vogal. E isto fixo que cando un pobo semístico en particular, que son os fenicios, inventasen a escritura, puidesen pensar ou imaginar un sistema que reducía moitísimo o número de letras na práctica, porque non facía falta representar todas as sílabas, bastaba compoñer como cada consoante, as consoantes todas seguidas e ir interpretando contextualmente cales eran as vogais que tocaban en cada lugar. Estes son os denominados abjad, ou as escrituras en cadrado, e son a primeira versión que temos do alfabeto, entendendo o alfabeto como pois eso, o sistema de escritura baseado nos fonemas. De feito, hoxe en día, se pensades, por exemplo, o árabe escrito sigue escribindo só as consonantes e ti tes que ir imaginando cales son as vogais intermedias. Perdón, as vogais non son como uns acentos arriba, ou é o élfico? porque creo que o élfico funciona tamén igual. Non sei se no árabe ou no élfico, ou de Tolkien, as vogais son como uns símbolos que posan arriba as consonantes. Bueno, non teño ni idea. Sei que no árabe a movida de manter este sistema, que no fondo é de árabe clásico, hoxe en día é super problemático dependendo das zonas, porque o dialecto de que se fala nesa zona introduce moitos grupos consonánticos ou diferentes tipos de vogais, e ás veces é difícil entender o que está escrito, como que teñen que aprender como se fosen dúas linguas o que falan e o que escriben, sabes? Claro. É unha movida. Sí, co árabe como idioma xa é Unha complicado. variedade de dialectos, falan moita xente. Por eso, de sitios moi afastados. Vale, todo isto sirve para entender porque é moi unha cousa como de casualidade histórica moi particular o que puido facer que os fenicios inventasen o alfabeto, non? Por unhas particularidades da súa lingua. Mais o feito de inventalo per se non é o que o fai tan popular. A cousa é que o alfabeto como tecnoloxía funcionaballes aos fenicios de perlas para a movida de crear unha especie de imperio na que estaban metidos. Entón falemos un pouco do imperio fenicio. Aínda que, imperio como palabra para os fenicios non é moi correcta, non se parece moito ao que hoxe en día pensamos como imperio, non se parece en nada ao imperio romano. Para situar os fenicios, o teu territorio corresponde máis ou menos ao que hoxe é Líbano e a costa de Siria, na zona xeral que se conoce como Levante. De feito, hoxe en día, se sabedes de xeografía, se sois frikis da xeografía, pensades que na bandeira de Líbano aínda aparece representado un cedro, sí, que é unha árbore, porque durante toda a antigüidade tamén hubo grandes masas arbóreas de cedros nesta zona, e o cedro ideal para construir barcos, e a iso se dedicaron os fenicios durante séculos.
Onda. Que perdón? Nada, que estaba... que non sabía a historia. Ah, claro. Era exclamación de admiración. Cun gran número de barcos os fenicios pois foron expandindo pouco a pouco as súas rutas en travesías que eran máis longas das que facían os seus veciños e con elas pois foi florecendo tamén o espírito comercial. Tan longas eran as viaxes que precisaban paradas, en elas apareceron pois, o que chaman as colonias fenicias, un pouco como cando crecen as aldeas xunto por onde pasa a nacional, máis ou menos, non? Pero unha cousa, tiveron que inventar o alfabeto primeiro, porque eu xoguei aos xogos de civilización e o alfabeto é unha tecnoloxía de rama máis baixa que a navegación, así que tiveron que facer primeiro o alfabeto. Sí ou sí, senón non podes desbloquear os barcos. Sin alfabeto non desbloqueas os barcos, a verdade é que explicado así... Sin alfabeto como lle poso folio aos barcos, non podes. Entón, que conste que foi alfabeto primeiro e logo puideron investigar a navegación e os barcos e tal, que vai nesa orde. Claro, porque lle saíra xusto no spam de nova partida, saíronlle xustos o bosque xusto no sitio inicial. E os fenicios probablemente teñen como característica racial ou de comercio ou de exploracións marítimas, que está se algunha vantaxe nese sentido. Esa vantaxe realmente é o alfabeto, tío. É que esa é a cousa. Porque desta dinámica de crear as colonias nace o Imperio Fenicio, que non se parece aos outros imperios porque son como exclaves, non tanto puntos de denominación, senón máis ben como postos comerciais de avanzada. Gustame moito a doitase chamar talasocracia, que traduce algo así como o poder do mar ou como se fose o mar o que ten o poder, non? Eso parasen en terra cando era estrictamente necesario. Se vedes un mapa do que chamas entre aspas Imperio Fenicio, son basicamente un montón de cidades pequeniñas postas na costa e non estaban moi interesados nin entrar terra adentro, nin en dominar os povos nativos de xeito permanente, simplemente relacionábanse con eles dende as cidades que fundaban. Dentre as cousas que comerciaban os fenicios neste imperio comercial, comerciaban con un montón de cousas diferentes, vale? De tipos de metais, de tipos de bens, pero destacan sobre todo dúas cousas. Unha é o estaño e outra son as tinguiduras. O estaño saía de varios sitios. Un dos sitios que saía son as misteriosas illas Caristérides, que quen sabe se están en Galicia ou estaban en Galicia. Hai como moitas teorías e tal. Desde outro día de tempo falar das illas. Estuve eu nelas este verano. Ai, sí, é logo. Bueno, outro día conto, Había estaño ainda, había estaño. Había un hoteliño que estaba moi ben. O mal é que cando quixen o TripAdvisor pois estaba en Fenicio. Entón era unha liada para deixar a opinión. Deixei as tres cunchiñas. Bueno, perdón, non conto máis, isto conto outro día. Pois sí, porque non dá tempo xa falarmos moito das illas, que é unha movida moi interesante, pero quizás para outro día. Porque hoxe no que me quería centrar é na outra cousa moi importante coa que comerciaban os fenicios, que eran as tinguiduras. Os fenicios inventaron como unha cor nova coa que tinguir, que era o chamado púrpura de Tiro, que é unha tinguedura púrpura apreciadísima, que chegou a ser como moitas veces máis valiosa que o ouro, porque era moi resistente á decoloración, non perdía cor, e mesmo volvíase máis brillante baixo a luz do sol, por iso era apreciadísima como un ben de luxos. De feito, hai crónicas de historiadores romanos que contan que se pagaban barbaridades gordísimas por cantidades moi pequeniñas desta tinguidura. De feito, o feito desta tinguidura inicialmente era ser un ben de luxo como que atravesou o tempo e seguía sendo como a cor da realeza de moitas casas reais europeas. Por exemplo, os curas cando é a época máis importante do ano visten de púrpura como para marcar a importancia ese tempo do ano. E o Nazareno tamén o vestiron de púrpura para rirse del. Claro, porque era unha cosa paródica, como se fose o rei dos xudeus, non? Pois tiña que ir vestido de púrpura, que era a cor da realeza. Os fenicios facían esta tinguidura extraendo unha secreción mucosa que hai nuns gasterópodos que se chaman Bolinus brandaris, que existen colonias destes bichos que van en cunchas en diferentes partes das costas mediterráneas e do Atlántico. E na Lúa? En a Lúa, pero son con alas, bueno, que conte... Como se chamaba? Andrew Grant, ou como se chamaba, Darío? Henschel, ou algo así. Andrew Grant, sí. Andrew Grant.
Conseguían a tinguidura a base de un proceso ao que sometían as cunchas onde vivían estos bichos, porque como que tiñan unha especie de tintura que botaban para atacar aos outros animais, pero que cun proceso moi complicado podías conseguir a tinguidura, pero era un proceso complicadísimo e necesitabas mogollón destes bichiños para poder conseguir un gramo de tinguidura. Entón, podemos imaginar en certa medida toda a expansión do imperio fenicio como unha fuxida cara adiante buscando máis cunchiñas destas, por decirlo así, non? Qué bonito, que mendeliano. Os grandes, os fenicios, sí, señor. Ahora que entendemos un pouco como é o imperio fenicio, entendemos tamén por que lles funcionaba tan ben o alfabeto. Xuntamos as dúas cousas, non? As cunchas e o alfabeto. Porque o alfabeto permitíalles unha aprendizaje moi sinxela, porque xa non facían falta tantas letriñas como antes, e isto eliminaba toda a necesidade de ter toda unha casta de escribas dedicados especificamente a isto e permitía que calquera capitán de barco puidese levar as súas propias contas, redactar os seus propios contratos. Ademais, o sistema fonético, o sea, basado no sistema fonético, era ideal para relacionarse cos povos nativos cos que contactabas nos diferentes postos avanzados, porque o alfabeto podía adaptarse se fose necesario para poder acubillar pues, outras formas de falar que tivese a xente nos distintos sitios. O invento dos fenicios era a hostia, e por iso copiaron yo descaradamente todos os veciños. Copiaron yo os gregos a saco, porque no fondo tamén tiñan un proxecto de colonias polo mar Exeo, polo mar Mediterráneo, e o mecanismo era tan útil que tamén o copiaron, pasou os hebreos e as linguas semíticas, e por iso a Biblia está escrito tamén cun alfabeto fonético. Os romanos copiaron o sistema grego e pumba, de aí saíron pues, todos os sistemas das linguas romances e case todos, o sea, todos os alfabetos que temos nas linguas occidentais na modernidade veñen deste alfabeto fenicio. Correu por todo o mundo a invención dos fenicios, adaptándose e mudándose era necesario en función de como se falaba en cada lugar. E despois nació o AFI, o alfabeto fonético. Por joder, en realidade, porque se o pensas o propio alfabeto xa o intenta, non? O AFI é un pouco como os reintegracionistas da fonética, non? Non sabemos escribir así. O sea, como que estás farto de ter que facer a máis mínima metáfora, non? Necesitas representar cada un dos putos sons que saen da túa boca e non queres ninguna metáfora ni ninguna poesía. Nin utilizar o código de outra lingua, te queres o propio. Coñecía, o sea, a movida do alfabeto fenicio estúdase no instituto, eu creo, non? Ou apréndese no colexio. Eu nunca o din. Eu tampouco. Ti non sabías nada do alfabeto dos fenicios? Non tiña nin idea, digo en serio. A ver, igual é que tampouco me lembro, pero xuraría que non o din isto, Sabía que fundaron Cádiz. É verdad? Sí. Bueno, de feito, eran os portos dos fenicios o que eran bastante particulares, creo. Particulares en que sentido? Que tiñan como un sistema como revolucionario nos portos. O sea, chamanse... Rodas, que van dando revolucións. Non, pero que tiña como unha especie de estructura así, estructuras portuarias bastante interesantes, vamos. Home, pois probablemente, porque como que todo o seu sistema funcionaba alrededor dos portos. De feito, despois, cando os persas conquistaron a zona de Fenicia, unha das súas colonias, que era Cartago, como que desenvolveu como a súa propia personalidade, pero era herdeira tamén da cultura fenicia, vai. Sí, eso tiña como un porto, se quere como unha ferradura, o porto parecido. Ah, sí. Vale, creo que xa sei de que fala, sí. Sí. Que permitía a entrada e saída máis cómoda dos barcos. Como que non había que guardar colas. Sí, é que era como IQ 200, sabes? Era como o Porto de Malpica, que tamén fai así ese... Fai ferradura o Porto de Malpica? No, o Porto de Malpica ten un problema de construcción, entre comillas, que pa dentro, o sea, na zona interior da dársena, hai unha especie de recinto cerrado que poden abrir e cerrar para que pasen os barcos. Cando hai moito mar, ese paso dos barcos é moi perigoso. Ten habido aí accidentes, porque claro, fai efecto este Venturi, non? Coriolis, non? Ah, no, Venturi, efecto Venturi. Venturi. Sí. No, Coriolis non. Sí, o Coriolis é outra cousa. Coriolis sería no hemisferio sur. Eso, que fai moita corriente aí e os barcos teñen problemas para entrar. E tamén é un sitio así, ten esa especie de forma de ferradura tamén. O cerrado, sí. Porque, de feito, falamos todo o tempo de fenicios, pero eles así mesmo chamábanse cananeos, porque eran como desa zona,
E fenicios, hai teorías que din que fenicio significa algo así como terra púrpura, e era como que os gregos chamaban a esa xente terra púrpura porque era como que de onde conseguían a tinguidura. Ese era o nivel da importancia que tiña a tinguidura na economía e na cultura fenicia, vai. Sí, e co tema dos tintes é unha pasada. Tintes ao largo da historia movío Moitísima moita economía. economía, moitas empresas, porque aparte tamén sempre era cos tintes sempre iban buscalos a cousas moi raras, non? De este gasterópodo que meda aí, ou a cuncha daquele escaravello que solamente se pode coller naquele momento do ano. Claro, que se o pensas, producir cores é unha cousa, sen ter coñecementos de química como de detalle, é unha cousa loquísima. O sea, feito en abstracto, como consigues ti producir cores da nada? Ti esmagas unha cousa verde e non queda verde, sabes? Claro, e xa non só producir colores, en producilos para poder comerciar con eles. Xa che pide Xa producidos en masa, sí. unha cantidade. Bueno, prometín ao principio da sección que iba a conectar as cunchiñas do Mediterráneo coa creación do libro. E é que o último reviravolta de toda esta historia é que, en última instancia, a persecución de cunchiñas polo Mediterráneo foi a que promoveu o alfabeto. Conseguiron expandir o alfabeto porque buscaban esas cunchiñas por todo o Mediterráneo. A cousa é que 25 séculos despois o alfabeto como sistema volveu ser a ser fundamental de maneira inesperada cando Gutenberg inventa a imprenta. Porque a imprenta de Gutenberg só ten sentido nun sistema de alfabeto. Os tipos móviles, a máquina de tipos móviles para imprimir libros, foi inventada como tal polos chineses moito tempo antes que por Gutenberg, pero no seu sistema de escritura por ideogramas non era nada eficiente, porque necesitabas un tipo móvil para cada palabra. E en cambio, para cando Gutenberg inventa a imprenta, o sistema de alfabeto é ideal para poder producir libros en masa. Toda a revolución derivada da imprenta ten no fondo tamén a súa justificación na mesma tecnoloxía que inventaron os fenicios. Así que, de alguma maneira, as cunchas púrpuras nas praias do Mediterráneo son as que permiten que teñas un libro de impresión hoxe nas mans. Pois moi ben, despois deste pequeno repaso polas diferentes alfabetos do mundo e por como podes conseguir que a túa camiseta púrpura sexa símbolo de realeza, pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe, o que había tristemente máis tempo que non declamaba poesía en alto fora o Rubén. Así que, Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Pois estábamos aquí na porta do templo, estaba eu mirando, o sea, vos estabas falando aí da lúa, da orientación dos fenicios, estaba eu pensando, mirando así as estrelas. Vos sabíades que as focas orientanse polas estrelas? As focas? As focas orientanse polas estrelas. Sí, non o sabía. Só me de ler algunha vez, pero o sea, non vou me aquí de flipado de que xo sabía. O meu abuelo era unha foca, seguramente mo dixo en algún momento, pero non lle faría caso. O sea, non saben a ciencia cierta si se orientan, pero sí saben que identifican estrelas no ceo, que se puxeron planetarios en piscinas, entrenaron para seguir unha estrela e que eran capaces de identificar a estrela esa no medio de todo. IQ 200 este mes. En serio, flipando. Que a ver, o rollo que son mamíferos, sabes? Parte casi esperas, pero sabías que os paxaros tamén se orientan as estrelas? Que pasa? Nas emigracións? Sí, moitos que prefiren emigrar pola noite en vez de polo día guíanse por estrelas. Estás coller un paxaros dentro de xaulas e meternos nun planetario e descubriron que si lles quitaban partes do ceo que se desorientaban. Hostia. Facía un pouco... Sabes como facían os mariñeiros? Que usaban a brúxula para marcar a dirección e pois tiñan polo reloxo os minutos de navegación, calculaban por onde iban, máis ou menos. Sí, por tempo, o sea, misturaban dirección e tempo para calcular as posición. As aves parece ser que apuntan a unha estrela para marcar a dirección ou tómana de referencia e despois, por uns sensores que teñen, calculan a altura que están porque perciben o campo gravitacional da Terra. Sí, o de que se orientaban polo campo magnético sí que os coitara. De fan os que voan de día, dis que a técnica é esa, vaya.
Pero ojo o detalle, porque os escarabellos, tío. Que dices? Os escarabellos sagrados, sabes? O mítico dos exipcios. Sí. Que son os que levan as pelotiñas de estrume, sabes? Sí, os escarabellos peloteiros que se chaman, vaya. Pois tamén se orientan, o sea, non polas estrelas, porque non as ven, pero sí pola Vía Láctea. Porque o resplandor da Vía Láctea sí que o perciben, ese contraste de luz, e pola noite orientanse a través da Vía Láctea para desplazarse. Tema é loquísimo ese. Entón, estes animais evitan longos desplazamentos se está nublado. Pois non o sei, seguramente perderánse. Perderse é unha opción tamén, claro. Ou tomarán outras referencias. Pero aquí o fascinante era o das estrelas, porque vos sabedes orientaros polas estrelas. Home, non sei atopar a estrela polar sen atopar. Sí, eu tamén. Joder, é fácil, joder. Aí, os que somos experimentados na noite sabemos onde topar. Falta fai a veces tamén. Sí, estás saindo de festa e podes desorientarte fácil, Totalmente. Joder, eu traio outra historia, pero bueno, aproveitando que estamos aquí, está o ceo tan claro, e vos sí, pero seguramente moitos dos nosos ointes xa non recordarán ou non saberán nada das constelacións. Pois creo que vou aproveitar para falarvos das estrelas. Vou ensinarvos un pequeno mapa estelar que con el xa cubriredes medio ceo. Vou vos falar do hexágono do inverno. Que, por certo, parece que fui Dios. Non sei se bebedes alcohol, pero trouxemos unha botiña de viño hoxe. É un ribeiro. Mistura de treixadura, de albariña e de tarrantés. O que faltaba. Comprei nunha bodega de Ribadavia, que non vou dicir o nombre porque, viña costeira se ten moitos cartos, non? Para que haxa facer publicidade. Pero esta mistura de uvas resulta que era a favorita do padre Feijóo. E tamén de Otero Pedrallo, que dispuño ánimo para ver estrelas, sexa o que sexa, que significa eso. Quentar a cabeza un pouco. Entón, bueno, servidos por aí o que queirades. Pasa, tes os sacarrollas por aí. Nada, ben aberto, mira. Vai, Filip, trae os vasos, anda, trae os vasiños. O teño para min, temos que compartir, non é moi COVID friendly, pero... Bueno, sin tocar morro na botella. Ninguén nos está vendo aquí, non pasa nada. Ademais tomei leite neste vaso antes. Pero bueno. Pois é un leite mocho, non? Un leite mocho. Eu xa me sinto máis en predisposición de mirar o ceo, xa me está entrando. Eu estou aquí dando uns sorbiños e... cuidado, Aquí vamos, o hexágono de inverno. O hexágono invernal é unha figura astronómica, non é unha constelación propiamente dita. Unha especie de regla mnemotécnica está formada, como esperaríades, por 6 estrelas. Estas estrelas son Sirio, Aldebarán, Rigel, Procyon, Capella e Pollux. Vale? Bueno, normalmente falase de Castor e Pollux, porque xa veremos son aí estrelas medio xemelgas, pero bueno, se incluímos a Castor xa temos un hectágono e xa non queda tan bonito como un hexágono, vale? Entonces, estas estrelas son as máis brillantes das súas constelacións, vale? Que son o Can Maior, Tauro, Orión, o Can Menor, o Auriga e Xéminis, respectivamente. Vale? Quedamos cos nombres? Mais ou menos. Está sendo a memorística dos glifos, Vale, isto contado así é un pouco rollo, entón explico, vale? Vou vos explicar como atopalas no ceo e de paso contouse a historia e xa non se os olvidan, vale? A ver, mirade po ceo, isto non é moi radiofónico. Eu estou mirando xa. Tumbado aquí na erva. Darío está xa tumbado, xa non atende a nada, Nada, vou seguir. Debín deixar o vídeo para o final, deixo. Claro, mentras, para vos que nos escuitades, podes buscar por Stellarium ou algún Sky Map ou alguna aplicación así, seguídelo ou mirade no Google. Claro, o caso, vos que sí que estades vendo o ceo, vedes o cinto de Orión, que é fácil de ver, non? Sí, as tres xuntiñas.
Sí, as 3 estreliñas, hai que lle chama as 3 Marías, hai que lle chama as estrelas do leite tamén, bueno, esas 3, vale? Pois mirar debaixo delas. Debaixo un poquinho á dereita, vedes esa estreliña aí que brila? Para a dereita. Vale, sí. Sí. Se é Rigel, é a primeira das estrelas do hexágono. Rigel, además, é un nome que ven do árabe. Os tamén estaban filolóxicos. Quítalla as vogais. Significa o pé esquerdo. Os extraterrestres, os Simpsons, son de Rigel. É verdad. Digo, é verdad. Oh, no, Dios. Jodato. Tremenda referencia, tío. E significa o pé esquerdo. Significa o pé esquerdo porque é o pé esquerdo da constelación de Orión, que é esta que vedes aí, vale? Está o cinto, por Rigel é o pé, e vedes que arriba está o corpo, e o brazo en alto, e o escudo no outro. Vedes, non? Más ou menos. Sí. Sí. Vale, pois esta estrela, aparte do rollo do Simpson, que me acaba de quedar loco, é unha estrela moi divertida, porque é como un xogo de matrioscas. Porque Rigel é unha estrela binaria. Estrela binaria controlades, non? A estrela binaria son dúas estrelas que orbitan unha a outra nun centro de masa, non? Efectivamente. Por Rigel é unha estrela binaria. Pero, ojo, temos a estrela A e a estrela B, vale? Pois a estrela A tamén é unha estrela binaria. O que dis? O sea, Son tres, non? son 3 estrelas. Que guapo. Dúas que xiran entre elas e unha terceira que xira alrededor desas dúas. Buah, que movida. Temos A, B e C. Pero distínguense a simple vista. Podes distinguir, o sea, estamos vendo as 3. Ou simplemente ves como unha estrela, unha luz que ti non sabemos hoxe que son 3 estrelas. Con prismáticos igual ves A e B. C xa non a ves. Vale. A ver, imagino que así, o sea, a simple vista é difícil velas. Claro. Sí, estas estrelas binarias, pena que non toxen prismáticos, porque Ya. moitas estrelas binarias vense moi ben cos prismáticos simplemente. Que guai. Non fai falta ni en telescopio. Pero ojo, porque resulta que a estrela B tamén é un sistema binario. O sea que Como? temos 4 estrelas. Son 4. Son 4, o sea, son 4 que están organizadas en 2 e 2. Sí. Buah, que dis. E párate, que ainda hai unha quinta. Como? Hai unha quinta que ainda non está moi clara, ainda se está investigando, pero que está... Parece ser que tamén vai en relación con este grupo de estrelas. O sea que estaría falando de 5 estrelas bailando xuntas. Como beba moito, empezame a parecerme todas estrelas dobles, tamén che digo. Claro, aí está o rollo. Empeza a pensar que as estrelas dobles ven do viño. Sí, un pouco, Pero bueno. Vale, o caso. Desde o cinto de Orión, as 3 estrelas. Temos todas outra vez, verdad? Ah, sí. Vale, mas prolongamos unha liña cara a nosa esquerda. E vedes que chegamos a unha estrela moi brillante. Sí. Vese ben, non? Vale, pois esa estrela é Sirio. É a segunda estrela do noso hexágono. E é a estrela máis brillante do céu. Sí, é verdade. Home, sí, así parece. Vese. E tachan, tamén é unha estrela binaria. E é unha estrela, claro, brilla tanto que repararon nela moitas culturas. Tiña moita importancia porque máis ou menos pode servirnos de calendario. Porque cando Sirio se ve ao principio da noite indica que estamos no inverno. Básicamente. Que guai. Vale? Por exemplo, os egipcios usábanas daban moita importancia porque lles marcaba o desbordamento do Nilo. Que guai. Claro que cando empezaban a ver a estrela preparábanse para os desbordes, non? Claro, porque significa que entraban na estación das chuvias. Que guai. É verdade. De feito, Sirio non é como un can. O sea, se chamamos estrela can, non? Sí, desde os gregos é sorprendente moitas outras culturas, os inuit incluso. En Harry Potter tamén. Harry Potter. Harry Potter. Pero esa era Sirius que é unha estrela negra, non? Porque era Sirius Black. Efectivamente. Pero por eso Sirius Black podía transformarse nun can. O sea, puxeron o nome porque se podía transformar nun can. Sí, eso. Moitas culturas, como os inuit, os gregos ou J.K. Rowling decidiron ou asociaron a estrela Sirio a un can. E ainda nós hoxe en día, porque, por exemplo, venos dos gregos, vale? Pero os gregos, a estrela Sirio durante o verán aparece polas mañáns, non polas noites. E dicían que se vía tremelecer a estrela Sirio pola mañán
era presaxio de que o día iba a ser de moita calor. O día da canícula, do can. Ostras, que guai, ben diso, claro. É que ese parpadear podería causar enfermidades, podría causar mal humor, podría causar furor femenino. E por eso se fala de ter un día de perros. Que movida. Un día de Sirius. E pois estaban as botas estas Osiris. Bueno, esa é outra cosa. E por certo, agora non me vou acordar de memoria, así que non vou intentar ni recitar. Pero Pondal ten un poema tamén dedicado a Sirio. Que cerradiño o programa, que cerradiño. Sabes? Pois xa temos localizado a Sirio e a Rigel, non? Xa temos 2 das 6 que forman a saga. Ahora temos que volver ao cinturón de Orión e prolongamos a liña cara ao outro lado, en vez de cara á esquerda, cara á dereita. A dereita. The arms of Orion, that's where I wanna be. Está facendo efecto, Viño, aquí. Since you've been gone, I've been searching for a lover in the sea of tranquility. Que é unha zona da lúa, por certo. É certo, é certo. O mar da tranquilidade. De feito, é unha serie en Netflix, tamén. Sección patrocinada por David Bowie. É por Netflix. É por Viña Costeira, todo. Tíamos que chuchar as subvencións de Andrés por algún sitio, joder. Bueno, eso, prolongamos cara dereita, vedes que chegamos que hai unha estrela aí laranxa, vermello aí, que está rodeada de moitas outras, non? Vale, sí. Vedela, máis ou menos. Vale, pois esa estrela é Aldebarán. Non confundir con Alderaan. Non existe. Claro, Alderaan, Diablo tiña na gloria, é un planeta que foi reventado pola estrela da muerte. Pero este é Aldebarán, que ven do árabe tamén, e significa a perseguidora. A perseguidora. A perseguidora. Por que chama a perseguidora? Se seguimos prolongando a liña, que nos tú xa está Aldebarán, vedes que chegamos aí a un grupiño de estrelas que se ven... Cantas veces? Vos? Boa, certo. Como 5, non? Unha grande e unhas pequeniñas ao redor. Sí, ti Darío cantas veces? Pois con tanto viño, non sei, eu creo que 5 tamén, non? E ti, Philip, cantas estrelas ves aí na manchiña esa? Eu vou dicer 5 para quedar ben. Pois sabede que casi valeríades para arqueiros. Porque ese cúmulo de estrelas son as Pléyades. E son 7. Antigamente utilizábanse para comprobar a agudeza visual. Ah, que Entón, guai. se eras capaz de contar a 7, pois significa que tiene moi boa vista, entón podría ser moi bo arqueiro. Vale, e Aldebarán, pois chamamos o perseguidor, porque vedes que no ceo vai, según o ceo se vai movendo, vai atrás delas. Ah, vale, vai nesa dirección, a cúpula do celeste, vaya. Efectivamente. Entendo. Mola. E os gregos a esta estrela tamén chamaban, Medal de Barán, chamabanlle o ollo do touro. E por que chamaban ollo do touro? Pois porque está na constelación de Tauro. Vedes o triángulo que fai a cabeza, os dous cornos que salen así hacia arriba. Está difícil de ver, É difícil de ver. Uf. Bueno, se ti dices que esos son os cornos, eu creo, chulo, pero... Hai un pouco de fantasía grega no asunto, que crees que che diga? E xa che dixo que con esta constelación intúo onde está, pero nunca pude dicir, vale, estou vendo, sabes? É que Zeus cando se transforma en touro sempre vai un pouco de incógnito, sabes? Non vai ser eso conto que vos conto xe. Pero van por aí os tiros. Eso, tes a constelación de Touro que está formada, pois, ese Aldebarán que está na cabeza, sería o ollo, os cornos. Vedes que ao redor do Aldebarán hai como moitas estrelas. Esas son as Íades, que son as irmás das Pléyades. Xa vos falarei delas. Ahora o que nos interesa é que temos xa medio sábado, vale? Temos Sirio no can maior, Rigel na constelación de Orión e Aldebarán en Tauro, vale? E temos tamén fichadas as Íades, que son estas que vos digo que están ao redor de Aldebarán, e as Pléyades. Efectivamente. Vale. Pois agora paramos de mirar para arriba, así tamén vos sento un pouco a cabeza do viño. Xa non sinto as pernas, E contamos a historia de que hai aquí, vale? Para que nunca se vos olvide máis esta historia, vale? E sepades encontralas.
Asíades e as Pléiades son as fillas de Atlas e de Pleione. Na Titanomaquia, Zeus sabedes que derrota os titáns, e Atlas, pois é un titán, e cae derrotado. Pero como as fillas de Atlas e de Pleione non participaran na guerra, pois digamos que Zeus apiadouse delas e permitiulles unha especie de exilio. Asíades e as Pléiades, que eran 7 e 5, e tamén estaba Iante, vale? Iante era o único varón e era cazador. Pois Iante, nunha das súas cacerías, encontrouse un enorme león. Intentou matalo, pero o león matouno a ele. Entón as Íades choraron desconsoladamente hasta o punto de que morreron de pena. E Zeus, compasivo, para que non fosen o Hades, colgounas do ceo. E as temos hoxe rodeando a estrela de Aldebarán. As 5 e as 7, as irmás. Sí. As Íades, además, eran ninfas da chuvia. Porque, claro, hoxe xa se consolaron algo do disgusto, pero de vez en cando recordan ao seu irmán e dalles por volver a chorar e é cando empeza a chover. As outras irmáns, as Pléiades, non tiveron tanta dor pola morte do seu irmán porque elas tiñan que traballar. Primeiro cuidaron de Baco, foron as niñeiras de Baco, que foi o último dos deuses en nacer. E cando Baco medrou, pois Zeus permitiulles quedar no Olimpo como as que servían. Pero tamén hai que dicir que Zeus liouse con 3 delas. Para sorpresa de ninguén. Zeus liouse con 3 das Pléiades, Poseidón liouse con 2, Marte liouse con 1 e outra que nos queda liouse con Sísifo. Todas ben casadas, colleron casa. Sí, a ver, casar non casou ninguna, pero bueno, non pasaron mal. É o caso que Poseidón, Orión, o xigante que vos dicía, tamén se fixou nelas. E intentou raptalas, que xa sabedes que rapto é a forma fina que teñen na literatura clásica para decir violalas, non? Básicamente, sí. Vale, pois intentou violalas. E Zeus tuvo compaixón delas e convertiunas en palomas para que pudera escapar de Orión. Pero que pasa? Orión era un cazador. Que era para un cazador unhas palomas? Presa. Entón o que tuvo que facer Zeus foi esta vez convertilas en estrelas. E parecía que estaban a salvo. Pero que pasou? Orión era moi querido por Artemisa. E Apolo estaba bastante celoso de que súa irmán estuvera enamorada de Orión. Polo tema do mítico irmán protector, que non lle gusta que a irmán ande por aí moceando, non? Entón fixo unha trampa moi fea. Un día estaban Apolo máis Artemisa, estaban de caza, e díxolle: «Oi, Artemisa, ti ves ali no bosque unha cousa que brilla?» E dixo: «Vexo. E ti non serás capaz de, cunha flecha, acertarlle?» «Non creo que seas capaz». E di Artemisa: «Que non que?» E Artemisa sacou o arco, disparou a flecha e dou no branco. E resulta que ese branco pois era o propio Orión, que estaba no bosque de cacería. Artemisa, horrorizada porque acababa de matar o seu amado, digamos, pois decidiu tamén colgalo no ceo. E aquí tiñamos un problema. Zeus puxera as Pléiades no ceo para protexelas do Orión, pero ahora Orión estaba no ceo. Perseguíndoas tamén. E de feito persígueas porque o movimento da bóveda celeste vai de leste a oeste e as Pléiades van nesa dirección e detrás vai Orión. Que guai. Entón Zeus tuvo que intervir outra vez e por eso entre as Pléiades De Orión. e Orión aparece o Tauro, que é Zeus convertido para protexer as Pléiades. Que guai. Entón así é como nos acordamos. Vedes que están O touro protexendo as irmás do cazador. efectivamente, e detrás do cazador quen está? O seu can, a constelación do can maior, onde está Sirio. Que guai. Vale, pois agora que temos estas, se vos fixades no corno do dereito de Tauro, tedes en riba del con unha especie de pentágono formado de estrelas. Vale? Sí. Ese pentágono, a estrela máis brillante delas, esa é a estrela Capela,
que tamén a puxo aí Zeus. Resulta que esa capela é a cabra que do mantar mentras o escondía a súa nai do titán Saturno para que non o devorara, vale? E para cando cantas en música tamén. Perdón. Pido perdón aos afectados. Pensando ben, as veces que eu cantei neste podcast, creo que contaría como declamación de poesía. Pois tamén, no sentido de Darío tamén, Cantaches a capela sempre, caucase sempre, Darío, Filip. Sí, eu non toco instrumentos, teño un don para o canto, pero os instrumentos non, nada, nin tampouco teño ritmo. Aligérase un pouco e xa entramos, porque se non vexo que ibas acabar fatal con este viño, isto vai ser un Cristo, e despois a ver quen lle contas. Xa case nin queda nin viño. E bueno, despois queda tamén en riba de Sirio, vedes que está outra estrela, vale, mas que se chama Proción. Proción significa que ven antes do can. E chamas así porque aparece no ceo antes de que aparezca Sirio. Esta non se mataron nada en buscarlle a historia. Quedaron sen ideas, quedaron sen ideas. Moito que se as pombas e que se os cans e tal, e aquí, bueno, sí, a de arriba a dereita. De feito, vou empezar unha petición a NASA para que Sirio empece a chamarse Postproción. Todo é autorreferencial en Cristo, non se encontra nada porque todo fai referencia a outra cousa. Ai, pois, barridos, pero ainda máis ridículo no hemisferio sur, que falaba aí Darío da catalogación Sudáfrica, que se inventaron a tradición estelar directamente. Entón, vedes que hai constelacións como o microscopio ou cousas así. O día tonto que nos quedamos ata tarde. Claro. Bueno, é mellor que cáncer. Xa tamén. E bueno, xa pechando o hexágono, vedes que entre Proción, que está aí abaixo arriba de Sirio, e Capela, hai dúas estrelas unha par da outra. Un poquinho separadas, non está a binaria, pero está unha par da outra. Sí. Vale, pois esas son Castor e Pollux, que son os irmáns do mito de Xéminis. Os dous irmãos que se miran, non? Efectivamente, eses Castor e Pollux eran fillos de Zeus e de Leda, e un era mortal e o outro non. Entón, nunha luita con seus primos, morrío o que era mortal, e o outro estaba tan triste que lle pedía a Zeus que lle axudara porque el non quería ser inmortal se non podía estar con seu irmán. Entón Zeus, solución clásica, colgounos das estrelas tamén. Empeza a parecer un pouco como que Zeus tamén usa o ceo un pouco como para... como que empón os marróns debaixo da alfombra un pouco, tamén. Sí, a verdade é que sí, Zeus era un pouco ter fillos por detrás do toxo e dispós tiralos po ceo e aquí non pasou nada, sabe? Non era, é outra cousa, ti mira para abaixo, non mires para arriba. E así tedes completo o hexágono de inverno. Agora que vos recomendo, outro día sin viño é posible, que saiades ao ceo nocturno e que o miredes. E que os abrigedes, porque suele facer bastante frío. E tamén vos recomendo para estas cousas Astroxavi, sí. Que é un divulgador estelar, está empezando agora a facer unha serie de vídeos en YouTube con culturas estelares de todo o mundo. Sobre China o primeiro, non? Sí. Que o da chinesa é unha locura. O sea, o ceo está dividido en palacios, hai como a zona do dragón, a zona do Fénix, bueno, é unha locura. Bastante ben fixamos pois como que a escritura. Bastante ben fixamos en quedarnos con aquelas e non ter un nome para cada estrela, non? Hai que certa necesidade de abstracción, hai que deixarse de fliparse ao detalle, efectivamente. E hasta aquí estaría. E vamos para dentro que xa debe estar abrindo esta xente. E aparte aquí arrecendo un pouco frío, Sí. Arrecende o frío, Que ben cheira este frío. Eu estou revisando un pouco internet e podo confirmar que Andrew Barron non realizou ningún traballo, ninguna investigación sobre as abellas e se elas usan as estrelas para orientarse. Todo podcast empeza a darlle ideas a Barron para que faga cousas coas abellas. Esa é porque non se ocurrió como torturar as abellas con estrelas. As abellas mallas, non? Pero, perdón por cambiar isto ao meu terreo, pero buscando iso acabo de atopar que ten un libro de 2015 que se titula
A morte da colmea. Comprender o fracaso dunha sociedade de insectos. Que ocorre cando un terrorista australiano afecta a unha sociedade de insectos? Pois moi ben. con este paseo estelar que acaba no máis prosaico das investigacións australianas, remata o tigre de hoxe. Espera, perdón, cos emus non houve collóns, Saímos hoxe do oráculo cun pouquiño de frío, porque fai frío fora, pero podemos orientarnos moitísimo mellor como os fenicios e como os habitantes da lúa. Quero dar as grazas ás nosos cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos tamén desde a que cheira papá. Empezamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor.